Un dos sectores que se viu máis afectado pola pandemia foi o do turismo, especialmente aquelas axencias de viaxes que traballaban con destinos internacionais. Unha vez mellorada a situación e cando o sector volvía á normalidade, a guerra de Ucraína volve sacudir as axencias de viaxes. A situación empezaba a mellorar, empezaba a haber reservas e peticións para viaxes sobre todo a España, a Portugal, empezamos xa a mirar viaxes para salir de España para Europa. Pero a raíz da guerra, de desatarse o conflito a partir de mediados de febreiro, empezou o clima, non? A mostrarse así máis tenso, a xente empezou a vir menos por aquí, empezou a pospoñer os plans de viaxe, todo eso, ao final, afecta moitísimo. Dende o inicio do conflito, as axencias están recibindo moita cancelación de voos. Sobre todo cancelacións aéreas, porque para xa nos temas de voos era complicado o tema dos test, de vacunas, de todo eso xa era complicado. Agora, despois da volta da pandemia, volvimos a retomar e a xente non quere viaxar. Agora está que non quere viaxar. As cancelacións teñen que ver sobre todo con clientes máis maiores. A xente máis moza aproveita agora para realizar viaxes en grupo. Dende as axencias tranquilizan aos clientes asegurando que viaxar é seguro. Que a xente viaxe, que é seguro, que disfrute das vacacións, que non lle teña medo, que viaxe con toda a tranquilidade. Que nós estamos aquí para axudalos. A situación xera unha gran incerteza para o futuro do sector. As esperanzas pasan polo fin da guerra e porque a xente se anime a viaxar polo país e pola comunidade como aconteceu no verán pasado.